Ola, chámome Irene, son de segundo A e vou expoñer un traballo sobre a ponte romana de Ourense. Está feita de pedra e foi construída no século I. Aquí. Mide 370 metros de longo e 38 metros de alto. Ten 7 arcos e foi reformada varias veces ao longo da historia. Tiña unha torre que foi destruída en 1839. Está representada no escudo da cidade de Ourense. Aquí. Na actualidade só está permitido o uso de peatóns. Está situada sobre o río Miño. Tamén é coñecida co nome de Ponte Vella, Ponte Maior e Ponte Romano. Chao, espero que os guste. Ola, chámome Alejandro, son de segundo A e vou expoñer un traballo sobre os minerais e as rochas. Os minerais son os materiais cos que están feitas as rochas. Nós estamos compostos por minerais. As rochas forman a parte sólida do noso planeta e tamén dan forma ao relevo. Propiedades: a dureza. Un mineral moi duro é o diamante porque non se raya, e un mineral brando é o yeso porque se raya facilmente. A cor: son de cores moi variadas. A malaquita é de cor verde. A forma: son de formas moi variadas. A pirita ten forma de cubo. O brillo: o cuarzo é un mineral brillante. O máis brillante do mundo é a fluorita. Usos: utilízanse na construción, o yeso para paredes, para facer xoias e para facer metais. Aquí teño algúns exemplos de minerais: aventurina, jaspe rojo, rodonita, cuarzo ahumado, ojo de tigre, plagiosclasas, fluorita verde, serpentina, obsidiana, cuarzo rosa e amatista. Mica moscovita de Madrid. Yeso fibroso de Burgos. E tamén hai algúns minerais que teñen propiedades magnéticas, como por exemplo o ferro. E temos limaduras de ferro. Mirade o que pasa cando achegamos un imán. E tamén teño cuarzo e area. Espero que os guste. Ola, chámome Inés, son de segundo A e vou expoñer o meu traballo sobre o Coliseo Romano. Espero que vos guste. O Coliseo Romano, o seu auténtico nome é Anfiteatro Flavio. Mandouno construir o emperador romano Vespasiano e necesitáronse 8 anos para construílo. Ten unha altura de uns 12 pisos. A súa inauguración durou 100 días e representáronse varios espectáculos. Os máis importantes eran a caza de animais, loita de gladiadores e naumaquias. Eran gratis, nalgúns repartían comida. A caza de animais era moi popular pola variedade de animais e producíase pola mañá. Os animais eran leóns, elefantes, osos. Co tempo incluíronse hipopótamos, rinocerontes ou crocodilos. Loita de gladiadores. Os gladiadores eran xente de todo tipo, escravos, criminais, xóvenes de familias ricas que buscaban fama e diñeiro. Houbo incluso mulleres gladiadoras, nalgunha ocasión. Os combates eran de 2 tipos. O primeiro remataba sempre ca morte dun gladiador e o segundo que o gladiador podía ser salvado de morrer. Os combates producíase pola mañá. Os gladiadores vivían e entrenaban en escolas especializadas.
naumacas. Cando era necesario, inundábase o Coliseo a modo de piscina e representábanse batallas navais con barcos que tripulaban escravos. Costaban moitos cartos. Cando chegou o cristianismo ao Coliseo, deixouse de facer esos espectáculos e deuselle outros usos. O Coliseo chegou a dividirse en vivendas de aluguer, cortes para os animais, en un hospital, en un basureiro. Por sorte, foi restaurado para convertirse no monumento máis visitado de Italia.